Rematamos no Concello da Coruña a última visita a concellos para facer o traballo definitivo da área de benestar social. Levamos entrevistas con todos os técnicos e todos os políticos da provincia da Coruña con este documento que vamos a ir terminando e pechando cos datos que nos están pondo encima as problemáticas da nosa provincia. Buscaremos dar solución á realidade iniciando o traballo de abaixo arriba para ser realmente os resultados finales a ferramenta máis axustada ao que está a acontecer. Problemas como o transporte público, como o avellentamento da nosa poboación, como que os técnicos non dan feito a labor que se espera deles e se están convertindo en meros administrativos, son en grandes rasgos os problemas que nos están pondo encima da mesa todos e cada un dos concellos.